Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana bailaremos coa Yaya DJ. Ademais, aproveitando a Ponte do Apóstolo, falaremos dun dos peregrinos máis emblemáticos de Compostela, Zapatones. Será coa xornalista María José Lorenzo, que acaba de publicar unha biografía sobre el. E tamén afondaremos na agricultura ecolóxica, que cada vez conta con máis adeptos aquí en Galicia. E, por suposto, moitísimos eventos neste programa, por exemplo, as festas de Taragoña en Rianxo, a Feira Medieval de Noia, a Festa do Viño de Meaño ou a da Vieira de Cambados. Benvidos e benvidas ao Verán Verán, comezamos. Pois imos xa con algúns deses eventos que traemos hoxe o Verán Verán. Comezamos na Festa do Viño de Meaño. Unha festa que acadou este ano a súa 23ª edición. A Praza do Concello acolleu os stands desta cita, onde puidemos degustar os viños da zona dunha vintena de adegas, xunto con distintas opcións gastronómicas. Como sempre, moito ambiente pola festa, que tivo ademais unha completísima programación musical. Por Meaño estiveron Roy Casal, o Grupo Boom e grandes orquestras como a América de Vigo ou a Charleston Big Band. E, por suposto, como manda a tradición, o domingo viviuse o Día Grande co desfile das autoridades e a presentación de adegueiros e confrades. Logo do nomeamento dos novos cabaleiros e damas, tivo lugar a lectura do pregón. Este ano correu a cargo de Manuel Villanueva de Castro, que é o director de contidos de Mediaset, o grupo ao que pertencen as cadeas de televisión Telecinco ou 4. O evento completouse tamén coa visita dos mozos de Arousa, máis música e tamén moi boa gastronomía. E da Festa do Viño de Meaño a da Vieira de Cambados. O Paseo da Calzada colleu a edición número 20 deste evento, protagonizada polo que é considerado o marisco por excelencia de Cambados. A proposta incluíu a degustación de tapas do máis variado, coa vieira como protagonista, como non, empanada, vieira ao forno, arroz meloso con vieira ou vieira crocante con crema de cabaza. Todo, como non, a prezos populares. A programación desta festa incluíu tamén outras propostas, por exemplo, 3 show cookings a cargo dos cociñeiros Xoán Quiamieixeiras, María Cabanas e Miguel Mosteiro. A cita incluíu tamén unha parte musical. No marco desta festa, puidemos gozar das actuacións da banda do Esquío, Take It Easy, Dani Barreiro ou Óscar Ibáñez e Tribu. Bueno, cada vez hai máis persoas que apostan polos produtos ecolóxicos e que reclaman tamén modelos productivos respectuosos co medio ambiente. Nesta primeira parte do programa imos coñecer exemplos deste modo de entender a agricultura, comezando por un proxecto que se chama A Milpa do Salnés e que está asentado no Concello de Meaño. Recibimos aquí no programa a Guillermo Rodríguez, un dos responsables desta cooperativa. Que tal? Moi boas. Hola, bo día, que tal? Benvido, Guillermo, ao Verán Verán. Agora afondamos en todo o que facedes na Milpa do Salnés, como dicía eu, no Concello de Meaño, pero se che parecimos antes coas orixes deste proxecto, contanos un poquinho como naceu todo isto, desta cooperativa da Milpa do Salnés. Bueno, pois os orixes son xa fai casi 20 anos, porque fai 20 anos eu migrei a Centroamérica, estiven traballando alá máis ou menos 17, 18 anos, aí coñecín a miña parella, coa que montamos a cooperativa,
E aí pois tive en contacto con esta forma de cultivo precolombino que se chama milpa, que é xusto onde se mistura o millo con outros cultivos como poden ser fabas, calabazas. Entón dime conta que esa forma de asocio de cultivo, de misturar os cultivos, que era moi tradicional en América, veuse co millo a Galicia, e Galicia é unha das zonas onde primeiro se usou o millo para consumo humano en Europa. Entón dime conta que tamén aquí en Galicia úsase o millo misturado con fabas e con calabazas, como se facía antigamente. Entón gustounos ese concepto, e ademais ao final o millo é como unha unión entre América e entre Galicia. estas dúas terras, non? Pero Sí. bueno, así é todo. Claro, falar de emprender, de lanzar un proxecto sempre pois mete medo, moito máis aínda se falamos do sector primario, non? Como é o caso. Cal foi, digamos, o ingrediente decisivo para decir, veña, imos a por todas, imos montar unha cooperativa, ademais asentada aquí na comarca do Salnés? Pois, bueno, nós realmente xa dende Nicaragua, cando traballábamos alá, desarrollábamos a parte formativa no método de agricultura que nos traballamos, que é a agricultura biointensiva, e queríamos crear unha anclaxe institucional para esta forma de traballo, pero o que nos motivou e o que nos empuxou máis foi o ver que o millo se dá moi ben na nosa zona, o sea, Galicia é unha zona de cultivo de millo. Despois que a miña muller é nicaragüense, entonces notamos como se adolece moito de produtos a base de millo. Entonces que hai unha demanda creciente deste tipo de produtos e que esta demanda está satisfeita basicamente por importación. Bueno, veámoslo cando comezou da guerra de Ucraína, non? De que non tiñamos precisamente millo, non tiñamos forraxes para os animais aquí en Galicia, por exemplo. Sí, pero para consumo humano, claro, tamén, esa entendo, fariña ven de México, ven de Estados Unidos. Entonces, víamos que había un vacío, víamos un potencial productivo na zona, porque se produce moi ben o millo, víamos variedades autóctonas galegas que se están perdendo, entón quixemos traballar tamén na liña de rescate, e víamos un produto que comercialmente podería ter saída, entonces foi o que nos animou. Bueno, deses millos que producides no Concello de Meaño falaremos dentro dun momentiño. Trouxonos Guillermo pois unha pequena mostra de todo o que fan nesta cooperativa, pero seguimos un poquinho nesas orixes, porque arrancachedes, digamos, de forma oficial, non, no ano 2020, logo de ser seleccionados nun programa de apoio a empresas agroalimentarias da Fundación Juana de Vega. Supoño que isto foi clave, non ter o apoio dunha institución como esta fundación, tanto na selección deste proxecto para logo para o seu desenvolvemento, e supoño que tamén o seu asesoramento técnico, non? Sí, realmente foi un fito moi importante na cooperativa, porque eso axudounos a elaborar un plan de negocio donde analizábamos realmente a potencialidade do proxecto. Entonces realmente vimos que o proxecto tiña moito potencial, foi o que xa nos empuxou a dalo paso. Despois realmente da fase con Juana de Vega logramos un proxecto con Agacal, coa Axencia Galega de Calidade Alimentaria, un proxecto de investigación onde estamos probando diferentes variedades, onde estamos probando diferentes técnicas de cultivo, e quizáis o que nos permite tratar de culminar xa este proceso para lanzar as fariñas ao mercado. Bueno, vemos como foi o desenvolvemento do vosso proxecto. Hai moita xente que seguramente, pois, moitos mozos quizáis, que agora mesmo pois están no momento no que non atopan o seu sector, ou que non teñen aínda moi claro que queren facer, non, no seu proxecto de vida. Ti como convencerías pois a mozos ou mozas que nos estean a ver de que no rural e tamén no sector primario hai futuro, e que aínda que as cousas parezan moi difíciles e que seguramente o sexan, pois é tamén ilusionante e tamén pois froitífero, non? Arriscarse a facer todo isto. Claro, nós realmente somos firmes convencidos de que o sector primario é esencial para calquer economía, para calquer sociedade. Hoxe en día é un sector que está pouco favorecido, quizáis, que está progresivamente abandonado, pero estamos convencidos de que cada vez vai a ser máis necesario a produción de cercanía, a produción de alimentos na nosa contorna, porque o futuro é incerto. Este modelo de importación de alimentos dende outro extremo do planeta non é sostible. Entón, antes ou despois vamos a necesitar moita máis produción, e a sorte que temos é que a nosa contorna, toda a contorna galega, atlántica ou incluso hacia o interior, ten unha potencialidade productiva moi elevada.
Bueno, pois a ver se máis cedo que tarde tamén pois recuperamos as nosas orixes, porque tamén Galicia é mar, por suposto, pero tamén é terra. Se che parece, seguimos falando pois de terra, da túa terra, da vosa terra neste caso, con ese proxecto da Milpa do Salnés, en concreto con esa horta biointensiva que chamades O Torno. Contanos un pouquiño que traballo desenvolvedes ali nese espazo. Si, a horta biointensiva O Torno quizáis o noso espacio de investigación, de proba, de formación. Entón é un área de 2.500 metros cuadrados que está no centro de Meaño, e aí é onde probamos cultivos, producimos sementes, estudiamos como se comporta o chan con diferentes técnicas, avaliamos a fertilidade, medimos rendimentos. Todo eso é o que nos dá a base para despois poder asesorar e formar a outras persoas que estén interesadas na produción de pequena escala, usando o método biointensivo, que é o noso vehículo. Decíalo antes, non? Ese método biointensivo, seguramente pois a xente estea tan perdida como estou eu, que iso de un cultivo biointensivo. Pois mira, o cultivo biointensivo é un cultivo pensado para a pequena escala, moi orientado hacia a produción para autoconsumo, donde se utilizan os recursos dunha maneira moi eficiente. Que é quizáis a forma de agricultura máis autosuficiente, porque anímate a producir o teu propio compost, a producir o teu propios sementes, os teus propios plantóns, a producir os teus propios plantóns, insisto, e todo eso cunha técnica, sobre todo, focalizado na millora da fertilidade e da saúde do chan. Está organizado en 8 principios, realmente creouse en Estados Unidos, pero realmente non foi unha creación, foi unha compilación de diferentes formas de agricultura, autosuficientes ao longo da historia, de diferentes civilizacións, e deronse conta de 8 principios que se iban repetindo nas diferentes civilizacións e puxérono nun método da actualidade. Eso é o biointensivo, é unha maneira de producir dunha forma moi sinxela, pero moi efectiva. Decías ti, non, a importancia do solo, trouxo Guillermo un exemplo, van a ver de contado tamén nas súas pantallas, un exemplo da terra que creades vos tamén en Meaño. Contanos un pouquiño cales son as características desta terra que tamén nos trouxeches. De feito, trouxen terra porque o noso principal cultivo é a terra. Claro. Ese é o noso principal cultivo, porque a partir da terra, eu son agrónomo. Estudiei agronomía aquí en Galicia e tamén en Nicaragua, e realmente as escolas de agricultura non poñen moito foco no que é a terra. A importancia da terra. No, é a base, non, de todo, evidentemente. É a base, é a clave da saúde, da fertilidade, da productividade dun sistema agrario. Entón, nós poñemos moito foco no coidado na recuperación e na regeneración da terra, na vida da terra, e a partir de aí é como vamos traballando o resto dos elementos dun sistema agrario, que son xa as plantas, as sementes, pero o traballo na terra é esencial. Na horta traballamos, temos camas permanentes, que facemos primeiro un traballo profundo chamase doble excavación, ou excavación profunda do chan, en torno a 60 centímetros, e eses bancales non se volven a traballar nunca máis, non son necesarios volver a profundizar ese terreo. Nós, por exemplo, descubrimos, a través das nosas investigacións, que unha persoa que fora vegana, que quixera comer absolutamente todo o que necesita ao longo do ano da súa horta, necesita en torno a 150 metros cuadrados. Pero con esos 150 metros cuadrados produce a súa comida 100%, sin comprar absolutamente nada da fora, produce todo o abono que necesita para manter a fertilidade do chan e todas as súas sementes, é dicir que sería un sistema totalmente autosuficiente. Pois agora mesmo cos tempos que corren e como van os prezos de moitísimos alimentos, pois estaría moi ben, non? 150 metros cuadrados, pero ademais de eso, en bancales xa traballados que estén en marcha, a dedicación que necesitarías ti usando este método para lograr a túa dieta completa é de 1 hora cada 2 días. O sea, con traballar 1 hora cada 2 días na horta, con 150, suficiente para ter toda a túa comida. Ahora que nos explicabas que é eso do método biointensivo, claro, a milpa, non, que é unha palabra, non é nada inventado, nin é un acrónimo, nin nada, milpa, pode ser algo así, pode ser, non, é efectivamente un método biointensivo e ademais inspirado polo que nos adiantabas antes nunha técnica ancestral indíxena, non? Sí. A milpa é, de feito, en América, en Centroamérica, cando a xente vai a visitar os campos de millo, digo a milpa, porque ali xa cando plantan millo, automáticamente plantan frijol, e plantan un tipo de calabaza que se chama ayote, que son esenciais nas dietas precolombinas.
Entón, milpa é un dos principios do método biointensivo é a asociación de cultivos. Non buscamos áreas compactas dun solo cultivo, sino buscamos esa mistura de cultivos que xuntos son máis que un máis un. Cando xuntas o millo, que é unha gramínea que necesita moitos nutrientes, cunha frijol ou unha fava que é unha leguminosa, a leguminosa axuda ao propio cultivo a desenvolverse mellor ao propio millo. Entón, esas misturas que están moi estudiadas na agricultura ecolóxica, o exemplo da milpa é unha mistura clave. Bueno, pois unha palabra que eu descoñecía que xa non se me esquece máis, a milpa. Estamos falando desa horta que tedes ali pois moi pretiño da casa do Concello de Meaño. Estamos contando un poquinho como é o que facedes ali, pero que claro, tantas cousas facedes ali que o voso é un horto de referencia a nivel europeo, partindo precisamente de todo o que desenvolvedes a través deste método, non? Sí, nós formamos parte da red mundial de método biointensivo. Eu son mestre certificado, entón somos referencia para as entidades promotoras do método a nivel mundial que están en Estados Unidos. Formamos parte de programas de investigación que se desenvolven nos 5 continentes. Entonces, a nosa horta é como unha especie de sitio de referencia para este tipo de método aquí en Europa. E como nos comentabas tamén desenvolvedes traballos de investigación, contanos un poquinho as liñas que estudades relacionado con toda esta temática ali na milpa. Sí, unha liña que temos é probar cultivos novos. Vamos probando diferentes cultivos, estudiamos os seus rendimentos, momentos ideais de sementeira, de colleita, os ciclos que duran nos semilleiros, nos producimos nos nosos propios plantóns, pero hai unha investigación que estamos desenvolvendo vencellada ao chan, donde temos unha serie de bancais, de camas de cultivo, donde solo estamos aplicando o abono que se produce a partir dos residuos que se xeneran neses bancais. É dicir, que é un sistema totalmente pechado de fertilidade, aí non entra ningún nutriente do exterior. Entonces, son 4 anos de estudio, entonces vamos avaliando como van os rendimentos do cultivo e como se vai mantendo a fertilidade do chan. Facemos un análisis de chan todos os anos. Este estudio faise aquí, pero tamén se está facendo en Francia, está se facendo en Portugal, está se facendo en Kenia, está se facendo en Chile, en Costa Rica, en Norteamérica, en Canadá, como se chama? No Tíbet. Entonces, todas estas hortas que están traballando simultaneamente seguindo o mismo protocolo de investigación, o que se vai facer é un artículo científico para unha revista de renombre internacional para demostrar que con este método podes lograr moi bons rendimentos sin necesidade de importar ningún tipo de elemento do exterior do sistema. E a che preguntar precisamente, porque vos non estades sós, porque estades en contacto con outras hortas do resto de España, tamén de Francia, tamén de Portugal, que, bueno, poñedes en común, non, as vosas experiencias. Que supón isto no voso caso? Que supón para vos esta rede que tedes tecida entre España, Francia e Portugal? Pois para nós é moi rico, é moi interesante porque, de feito, o verán pasado estivemos en Francia, na horta irmán nosa en Francia demos unha formación en conxunto co biointensivista que está traballando lá, Federico Gómez. Foi moi enriquecedor entrar en contacto cos produtores franceses, coñecer outras realidades. O produtor francés estivo con nós fai 15 días, estuvo traballando con nós durante 2 semanas, mantemos intercambio permanente, intercambiamos sementes, intercambiamos técnicas de cultivo, e iso elévanos un pouco da visión local do día a día, de estar todos os días cos teus cultivos, permíteche ampliar un pouco a mirada e facer melloras no que vas facendo no día a día. Bueno, supoño que estarás encantado porque cada vez son máis as persoas que se animan, non, de forma individual a crear un horto, pois ou ben no seu xardín ou ben na súa terraza. Sí que é certo que hai moitos que din que lles gustaría facelo, pero que non se atreven porque teñen medo a fracasar no intento. Ti que consello lle darías a esa xente que quere, non, de forma afeccionada ter o seu propio horto ecolóxico na súa casa? Me animaríaos a facer un curso con nós. Iso primeiro, claro. Eso, por suposto. Nós, de feito, estamos desenvolvendo unha idea que é crear unha comunidade virtual onde todas as persoas que quieran montar a súa horta podamos traballar con eles para que no día a día podamos axudar a producir os seus propios alimentos, porque realmente o que nos damos conta é que anteriormente o traspase de coñecimento de produción de pequena escala, sobre todo no salnés, de producir os teus alimentos, facíase, miña abuela trasladoulle a miña nai, a miña abuela foi a miña bisabuela, eso era natural, ti ibas aprendendo coa túa familia como producir a túa comida.
pero esa transmisión de coñecemento rompeuse. Entonces, a día de hoxe, ti notas como moita xente quere, pero o coñecemento perdeuse. Claro. Entonces, todo ese patrimonio inmaterial, que ese coñecemento para producir os plantón. Miña nai non fai falta que ela vai a buscar a un libro cando ten que poñer os semilleiros de repolo. Ela xa sabe en que momento, eso é como unha rutina que se incorporou, que forma parte da tradición, da cultura. Esa cultura agraria tan rica galega estáse perdendo. Entonces, nós o que queremos é moita xente que se quere empezar a producir a súa propia comida, axudalos a través desta comunidade, porque ao final recuperar esa cultura non se logra só en un curso. Eso lograse despois no día a día, porque ti cando te enfrentas a producir a túa comida daste conta de que tes problemas e necesitas solucións. Bueno, pois se che parece, imos ir agora cun exemplo deste tipo. En Ribadumia descubrimos un horto ecolóxico nun xardín. Detrás deste proxecto está Iago, un home que vive con moitísima intensidade todo o que está facendo ali na súa horta, tanto que acaba de publicar un libro onde recolle os consellos e trucos que foi aprendendo logo desta experiencia de lanzarse a aventura e crear no seu propio xardín un horto ecolóxico. Vémolo na seguinte reportaxe. Criei-me na aldea, no campo, e, bueno, despois fun a vivir para a cidade, pero a natureza e a natureza sempre foi algo que me interesou moito. Despois, o da horta xa non era algo que me gustaba moito cando era novo, pero ao volver outra vez para a aldea, pois animeime e empecé ca horta. Quería ter unha horta sin ter que botarlle fungicidas, nin herbicidas, nin pesticidas, ter algo natural, onde houvese moita biodiversidade, os alimentos puidese escoller e comelos sin preocuparme se sulfatara o día anterior ou 10 días antes. Aquí o que intentamos é que haxa moitos microorganismos. Eu coido os microorganismos e despois os microorganismos coidan e alimentan as miñas hortalizas e os meus frutais. Puxeme a investigar e intentar conseguir unha horta que sea o máis natural posible, imitando a natureza, onde hai moitas especies, nunca hai plagas nin enfermedades, porque cando hai algunha plaga ven un depredador e come a plaga. Watch me now, I'm running wild, playing like a freedom child. O primer paso sempre máis difícil é simplemente empezar a plantar, e despois a prioridade número 1 é o chan, tratalo moi ben, intentar non labrar, botarlle moito compost, botarlle moita materia orgánica, tanto dá como sea a túa terra, é importante, e botarlle moita materia orgánica, que dai é de onde se alimentan todas as plantas. O que comes é totalmente natural, non ten ningún adictivo, non ten produtos químicos de síntesis que despois quedan en moitos alimentos e ao comelos pois acaban dentro do noso organismo. Iso primeiro. Segundo, non contaminamos o medio ambiente, e o mellor de todo é que os costes son moi baixos, porque non gastamos en abonos, non gastamos en sulfates, non gastamos nesas cousas. A agricultura regenerativa é un paso máis alá da agricultura ecolóxica, no que o que se quere facer é regenerar o chan. Por exemplo, cando cheguei aquí este chan, estivo maltratado ao facer a casa, pois estivo maltratado por maquinaria industrial moi pesada, camións, palas, e ca agricultura regenerativa o que estou intentando, conseguindo é volverlle a dar fertilidade ao chan. O atraer a fauna auxiliar, que son os depredadores naturales das pragas, xa se encargan eles de eliminar o pulgón, de eliminar a tuta, por exemplo, e o único que fago é plantar plantas aromáticas, plantas con moitas flores, como podedes ver por aquí,
todas esas flores o que fan é atraer esa fauna auxiliar que despois vai a comer as plagas. No meu libro Cultivar con la naturaleza, alimentos saludables, ecológicos e fáciles de cultivar é unha guía tanto para empezar, si queres empezar unha horta, como si xa tes unha horta pero queres pasar a ter alimentos máis sostibles, máis saludables, e entonces pois para evitar todo tipo de problemas que poden surxir, como plagas, enfermedades, problemas co mildio, problemas co idio, pois como solucionar esos problemas, e tamén pois unha maneira de facendo asociacións de cultivos entre diferentes especies para que produzcan máis. É un libro electrónico, un ebook, entonces está en Amazon. A verdad que custa moi pouco, solo 1,79 €, e se tendes Kindle Unlimited é gratis. Bueno, pois aí estaba ese proxecto de Iago, ese horto ecolóxico que a verdade dá gusto, Guillermo, ver como ten todo ali ben plantadiño, e que prazer poder comer o que un mesmo cultiva, non? Evidentemente, porque hoxe en día non temos soberanía alimentaria, non sabemos o que comemos, non sabemos de onde ven, non sabemos como se produce, que se usou na produción desos alimentos. A mellor maneira de ter saúde é poder producir os teus propios alimentos. Pois que prazer poder producir tamén toda esta variedade de millos que nos trouxeches hoxe aquí o verán. Estou moi perdido, como supoño que moitos espectadores, porque claro, eu de entrada penso en millo e vénseme a cabeza un único tipo de millo, pero que estamos a falar de distintas variedades que tedes, que producides ali en Meaño, e ademais do país, podemos dicir, non? Contanos. Pois mira, esta produción desta semente de millo ven como parte dese proxecto que che comentaba antes, que está financiando a Agracal con fondos FIDER, donde estamos investigando 5 variedades diferentes, tanto para a súa adaptabilidade na nosa zona do Salnés a nivel productivo, como despois no seu contido nutricional na fariña e nas tortillas, que iso é o seguinte paso que vamos a facer. E nós estamos probando este que temos aquí, que este é o millo blanco tradicional. Este realmente é o millo co que se traballou no Salnés ao longo dos últimos séculos. De feito, este é unha variedade familiar, estámoslo caracterizando xusto co Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo agora, vai se chamar Blanco Padrenda. Este é unha variedade que se usa pois desde máis de 2 séculos, polo menos. Este adáptase super ben á nosa zona, super ben, é moi productivo. E a orixe destas sementes? A ver, o orixe das sementes de millo todas veñen de América. Claro, sí. Entón, estas no seu momento viñeron de América e chegaron aquí ao Salnés, podemos dicir. Esta chegou aquí ao Salnés, e esta foise mantendo familiarmente. Non ten nada que ver, o millo ao que te referías ti agora é o millo amarillo híbrido. Sí, no, o habitual que podemos atopar pois nun galiñeiro, vamos, ou... Que as sementes híbridas ao final ti non as pode reproducir, son sementes que hai que comprar todos os anos. É diferente ás variedades autóctonas, que son as que se chaman as sementes de polinización aberta. Este millo branco, tomo nota. Imos con este que é o que máis se parece o que teña na miña mente. Este, o gran é diferente, é un gran máis pequeno, máis redondo, a espiga é diferente. Aí podes amosar ali aquela cámara. Este chamase millo amarelo de Aranga. É unha variedade que estaba conxelada, nos está producindo o Centro de Investigación Agraria de Mabegondo, estámoslo probando, e este é unha variedade que se adapta super ben á nosa contorna, e agora quédanos probar nas fariñas e nas tortillas, a ver que tal funciona. Este estamos moi contentos, de feito, xa lle cedemos unha parte da nosa semente a un pequeno produtor de cea, para que tamén o probe alá, en Ourense, e a ver como vai para facer pan, non? Igual, para o mesmo proxecto. Para facer o mesmo, vale. E temos aquí os máis... Este é o millo corvo, este é o millo negro, que é un millo... Aí está. É un millo, este é unha variedade de ciclo máis longo, interesante. Vamos aquí para lá, aí está, perfecto. Este é de Malpica, é unha variedade de Malpica, que tamén se adaptouse moi ben. O que pasa que si notamos
que certo os ratos e os paxaros gustalle Que bastante. tamén lles gusta ben, sí, non? gustalle moito, entonces temos que buscar mecanismos para poder protexelo. E o último que estamos probando é este, que é un millo que lle chamaban o millo rei, que é o millo roxo, que é de Marrozos, de cerca de Santiago de Compostela. Santiago, sí. Pero todas as sementes, para alá, estas aí quedo sementes, xa na casa. todas xa as producimos no Salnés, xa son variedades adaptadas ao Salnés. E por que producimos os diferentes cores? Porque en América, cando fan a típica tortita mexicana, dependendo dos cores que usan, as tortitas teñen un valores nutricionales diferentes. Entón, nos queremos probar as diferentes cores porque teñen tamén valores nutricionales diferentes. Claro, porque con todo isto facedes, teño aquí anotado, fariña de millo nixtamalizada. Ni máis ni menos. Contanos sí. de que estamos a falar. Sí. A nixtamalización é un proceso que se inventou en América co millo e que é unha cocción alcalina. O sea, inicialmente a cocción facíase con cinza e foi unha casualidade como descubriron porque le notaban que cando procesaban o millo descompoñíaselle, entón dixeron vamos a probar a meterlle cinza aí a ver que sale. Sí. E viron como a fariña quedaba máis elástica e a fariña conservábase máis tempo. E a partir de aí empezaron a traballar. Eu aseguro que a nixtamalización é unha das claves de que as civilizacións mesoamericanas, as mayas, os aztecas, puderan progresar. Porque se non chegan a facer a nixtamalización, as sociedades que viven únicamente como cereal principal o millo desarrollan enfermedades crónicas degenerativas, porque sin a nixtamalización as proteínas principais do millo o corpo non as asimila. Oye, tamén nos trouxeches outros dous elementos máis que tampouco quero deixar de falar deles, que os temos aquí tamén no chan. Temos esta ramiña aquí pequeniña e temos eso que eu non teño nin idea porque parece medio fava, non sei exactamente o que é. Contanos a ver. Pois nós, como che dicía antes, na horta probamos cultivos diferentes. Entón, este é o sorgo, este é un cereal africano. Estámoslo probando porque notámoslo estes días que fai moito calor, cada vez máis os veráns van a ser máis quentes, entón necesitamos probar cultivos que no verán resistan moito calor. ¿No? Entón, eso é un sorgo, unha semente que truxemos de Cataluña. Esta xa é semente nosa, xa producimos nos na horta, xa coidamos e de feito xa distribuímos con máis produtores para que vayan probando. O gran úsase tamén para facer fariña, pero ao mesmo tempo poderlo facer palomitas, porque tamén pode ter un uso culinario. Nos usámoslo moito porque produce moita biomasa, se produce moita palla, e despois para nós eso é moi útil para facer o noso compost. Para a propia vosa horta. E aquilo que temos ali? Outro é un legume, é un altramuz, é un lupinus, eso o uso máis común que se lle dá en Portugal, que se usa como en salmuera, que che poñen nos bares así para comer como que foran pipas aquí. Está moi en boga últimamente porque a fariña de altramuz ten moitísima proteína, entón a xente vegana... Sí, claro, un complemento moi bo, non? Sí, entón tamén o estamos probando, son cultivos que se dan excelente na nosa contorna, diferentes. Oye, con todos estes millos, claro, se pode facer mil e unha cousas, por exemplo, algunhas das cousas que propón a Milpa na súa páxina web, tortillas mexicanas, arepas, pan, masa de empanado ou incluso biscoitos con toda esta maravilla, non? Sí, de feito, eso olvidouseme comentalo antes, nós lanzámonos ao proxecto a facelo porque cando a miña muller, que é a que sabe de todas estas recetas, empezou a facelas e a dar a probar na familia, prácticamente todas as recetas gustaban. Claro. Entón dixemos, o sea, hai que tirar por aquí, non? Sí. Mira, comentábalo ti antes, non? Aquelas persoas que queiran coñecer un pouco máis, que se apunten a algunha das actividades formativas que facedes, porque a formación tamén é moi importante na Milpa, desenvolvedes dende hai xa tempo diferentes iniciativas, tanto para o público afeccionado como tamén para aquelas persoas que teñan en mente un futuro laboral, non? Sí, nos, a nosa formación estrela, entre comillas, a que facemos máis habitualmente, que é un curso que facemos habitualmente, o curso básico sobre o método intensivo, está pensado sobre todo para persoas que queren iniciar unha horta ou que queren mellorar a súa, ou intentaron e fracasaron e queren ver como producir os seus alimentos dunha maneira autosuficiente e saudable, sin usar produtos químicos, ni maquinaria, ni ningún tipo de fitosanitarios. Aparte desa formación, si estamos facendo asesorías, facemos asesorías tanto para montar hortas como no coidado, na mellora e na recuperación do chan. Nos estamos certificados
por un mestre tamén biointensivo para asesorar a mellora de fertilidade do chan. Entonces, para público máis profesional, si brindamos ese tipo de asesorías para mellorar o chan. Bueno, ademais, como cooperativa, levades tamén no voso ADN contribuir ao desenvolvemento da contorna, tamén apoiar non o desenvolvemento socioeconómico, digamos, da comarca do Salnés, non? A través de que fórmulas estades facendo todo isto? Por unha parte, queremos aportar na recuperación da tradición e da cultura agraria do Salnés. Ese é un dos nosas metas e estamos intentando con este proxecto. E despois, temos un proxecto tamén para facer formación e darlle ferramentas, un proxecto en mente que estamos intentando buscar crowdfunding con algunha entidade para focalizar algún tipo de formación donde a formación e acompañamento a persoas inmigrantes que poden ter acceso a algún terreo para que polo menos o que é a súa alimentación básica poden producir a partir de aí. Bueno, Guillermo, pois moi interesante todo o que nos acabas de contar, xa ven un proxecto moi interesante asentado en pleno corazón do Salnés, no concello de Meaño. Foi un placer terte hoxe connosco aquí no Verán Verán. Se te parece, rematamos pois botándolle un grolo de Martín Kodax que, bueno, seguramente con calquera das receitas que podamos preparar con algún destes millos vai que nin pintado. Moitísimas grazas. Gracias a vos. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán Verán, imos agora ata o Concello de Rianxo, en concreto ata as festas do verán de Taragoña. Por ali moitísimo ambiente con grandes orquestras, moita animación tamén para a rapazada e ademais un xantar para toda a veciñanza. Vémolo na seguinte reportaxe. Benvidos familia, benvidos a todos. Hoxe estamos en Rianxo, en Taragoña, onde se están a celebrar as festas do verán. Hoxe temos un xantar popular, temos festa da espuma e aínda que o tempo está un pouquiño gris, tamén se me moga a min o pelo, mas non pasa nada. Vamos dar unha voltiña pola festa e a falar un pouquiño ca xente a ver que nos contan das festas do verán de Taragoña. Aquí te sigo esperando hasta que algún día vuelvas de aquí. Somos de Melide, pero vimos de vacacións a Guiño, entonces pois sempre vimos a Taragoña, tanto a esta festa como o festival do Antos Pinos. Ah, entonces son de repetidores. Sí, sí, sí. Conocedes a festa de sobra. A festa conozco e son media de Taragoña que meu pai é daqui. Bueno, estamos con Marcos, presidente da asociación. Que tal este ano? Como vemos a festa? Moi ben, genial. Ahora o tempo non nos acompaña moito, pero bueno, a verdade a xente este ano colaborou moito por darnos ben. Nada, encantados de seguir facendo a festa. Temos hoxe aquí un xantar popular, polo que teño entendido. Que tal? Que hai hoxe de menú? Sí, a ver, menú, pulpo, churrasco a fartar, tipo nada, postres, viños, bebida e pouco máis. Nada, 200 personas hai anotadas xa como ano pasado, moi ben. A xente quedou encantada e este ano gustoulle repetirlo. Gustoulle repetir. Bueno, e non será polo da ruta esa de bares que algo me chimorrearon por aí que hai unha ruta de bares en autobús ainda por encima con seguridade? Sí, esa o ano pasado fixémola por primeira vez. Nada, 2 autobuses a tope. Este ano igual hai tamén 90 persoas apuntadas. E vamos por todos os barrios da Redonda, de Taragoña. Nada, así a xente non colle o coche, pode facer a ruta tranquilamente, volven a quedar aquí á noite e todo perfecto. A min dixéronme que hoxe había unha ruta de bares en autobús a recorrer todos os bares de Taragoña. Sí, porque Taragoña é larga. E usted sabe se haberá sitio para un máis? Home, hai. Haberá? Para dous tamén. Para dous tamén, bueno, xusto, para o cámara máis para min. Vamos a ver se localizamos o autobús logo. Sí. Dime a verdad, valerá a pena apuntarse na ruta de bares que temos hoxe por aí? Sí, home, perfectamente, sí. Sí? E que nos podes contar un pouquiño daqui da festa? Nada, como sempre, moi ben todo e pasado ben, e máis. Unha pasada. Ben? Moi ben, moi ben. Dime a verdad, non vas ir comer o pulpo e o churrasco despois? Eu teño que traballar todo o día hoxe. Pois outro non che tocou festa este ano tocou laburo. Non, tocou de todo un pouco, De la noche aceptaré tus consejos. No quiero oír tus reproches, aceptar. Que estades divididos? Sí, estamos uns dentro, outros fora, estamos tomando algo agora, descansando. Repoñendo forza? Sí, foi unha mañán dura, Unha mañán dura.
a andar polas pistas, a tocar aos veciños, moi ben, moi ben. A comisión portouse moi ben este ano. Bueno, e repetides agora a 1:30, non? Polo que teño entendido. Si, vamos tocar aí unhas pezas aí en Campo de Pazos e animar un pouco a festa, que está a xente tomando vermú e hai que animalos. Moi ben, estamos con Dina, encargada hoxe aquí do xantar popular. Hola, buenos días. Que tal, levamos un día duro de traballo? Este é fácil, para nós é moi fácil. É fácil? Sí. Pero bueno, tamén ten que ser bonito dar de comer. É bonito dar de comer, a xente que non pase fame na pulpería Lito Bambino nos comen ben todo. Comen ben, e que temos hoxe entón de comer? Pois empanada, pulpo, churrasco, ensalada, nada máis, postre, café, chopito. E de Rianxo marchamos agora ata Noia, ali milleiros e milleiros de persoas na súa feira medieval. Ademais, neste 2024, este evento viviu unha edición moi especial coa conmemoración do seu 25 aniversario, un feito que atraeu ata a localidade a moitísima xente, batendo récord de participación e situando esta feira medieval como unha das grandes referencias en toda Galicia. Un público, por suposto, atraído polas numerosas actividades programadas ao longo de 4 xornadas. O mercado medieval, con máis dun 100 de postos, ofrecía todo tipo de produtos artesáns, gastronómicos, así como obradoiros e mostras de oficios tradicionais. A cada paso, os visitantes puideron gozar tamén de diversos números de animación de rúa, sumados aos espectáculos de gran formato. Unha vez máis, os torneos de cabaleiros engaiolaron a nenos e maiores que tiveron tamén ocasión de gozar da música con concertos como o que ofreceu o grupo Escaldir o sábado pola noite na Praza do Tapal. Serviu como aperitivo unha das actividades máis fermosas da feira, o desfile de fachos que percorreu as principais rúas da vila de Noia, acompañado dos xograres de Noega en conmemoración do Portus Apóstoli. Unha edición a deste 25 aniversario do máis completa e que anima a organización a poñerse xa a traballar de cara ao ano que ven. E Mica conquista Vila García de Arousa. O cantante británico fixo vibrar o público do Atlantic Fest. Foi o broche de ouro, unha edición marcada polo bo ambiente e a presenza de grandes nomes no cartel. Na derradeira xornada, ademais de Mica, polo escenario da Concha pasaron Andrés Suárez, Sidoní ou Las Dianas. O bo tempo foi o protagonista nesa derradeira xornada, non foi así o sábado, onde a chuvia tamén estivo presente. Así e todo, foron milleiros os seareiros que gozaron nos concertos de Crystal Fighters, Carlos Adnes ou Silvia Pérez Cruz. Outro dos grandes momentos da xornada do sábado foi o concerto de Los Planetas, no marco da súa xira polo 30 aniversario do seu primeiro traballo, Super 8. Na primeira xornada do Atlantic, Rocío Saiz volveu conquistar o público, ademais, por terceira vez consecutiva no Atlantic Fest. A madrileña fíxose co cariño dos espectadores o falar en galego, sorprendendo a máis de un o presumir dunha camisola do Celta de Vigo. A artista, por certo, fixo o dobrete porque, ademais do seu concerto, ofreceu unha sesión picadiscos. Bueno, estamos en plena ponte do Apóstolo, xornadas moi especiais para toda Galicia. Hoxe, dende aquí, dende Sanxenxo, queremos tamén trasladarnos ata Santiago de Compostela e molo facer a través dunha persoa moi querida, non só en Santiago, senón que tamén en toda Galicia, como era o peregrino Zapatones. Unha personaxe que protagoniza o libro da nosa seguinte convidada, ela é a cesureña María José Lorenzo. Que tal? Moi boa.
estás? Moi buenas, Dani, encantada de estar aquí contigo. Pois nada, benvida ao Verán, imos falar de contado desa publicación que tes aí nas túas mans, Zapatones, el peregrino eterno. Quizáis os máis novos, os rapaces e rapazas máis novos non coñecen quen era Zapatones, pero diría que os que xa temos pois máis ou menos de 25 ou 30 para arriba, todos en toda Galicia, non só en Santiago, coñecían a esta personaxe, non? A Zapatones, non? Sí, yo creo que sí, pero esta es una muy buena oportunidad para que esa gente joven lo conozca, claro. Porque creo que es un personaje que existió, que es historia pura del Xacobeo y es historia pura de Santiago, y todo el mundo tiene un recuerdo con él, todo el mundo se ha tomado una cerveza, un vino, ha hablado con él, aguantó su mal humor, sí. Y aguantó, incluso era un hombre con su sabiduría del pueblo. Y bueno, ha despertado mucho cariño, sí. Claro, falamos dunha personaxe emblemática en Santiago, sempre estaba por ali pola contornada Praza do Obradoiro, pois recibindo aos milleiros de peregrinos que se achegaban ata Compostela, animando tamén eses últimos metros dese camiño de Santiago, pero bueno, tal como relatas aquí no teu libro, a súa vida non foi doada nin de pequeno, nin nos primeiros anos da súa vida, nin tampouco na parte final, non, da súa vida. Yo diría lo que dice Gonzalo Sáenz, que es mi editor de literatura abierta, que hay muchos zapatones en la vida y deberíamos de fijarnos un poquito en ellos para ayudarles a llevar la vida triste, ¿no? Porque Zapatones tenía una vida muy triste. Sí. Efectivamente, desde que nació, imagínate, su madre le abandona en una inclusa, crece con las monjas, afortunadamente, porque podía haber sido, como él decía, me podía haber tirado en un cubo de basura, ¿no? Y finalmente, pues bueno, llega una adolescencia, no es un buen estudiante, no consigue tener un oficio y por tanto encuentra algo relacionado con el Xacobeo que le ayuda a vivir, a sobrevivir o llevar esa vida un pouco triste, ¿no? Oye, por certo, investigando un poquinho sobre a figura de Zapatones, vin por aí tamén que ten vínculos pois con esta zona toda, coas Rías Baixas, porque sí. Estivo no colexo dos salesianos en Cambados e, bueno, acabou falecendo na cidade de Pontevedra, non? Sí, aquí estuvo desde a los 6 años es cuando las monjitas de la Caridad decidieron que se iba con los salesianos. Estuve en Coruña con los salesianos y después lo trasladaron aquí. Aquí ya querían como encauzar un poco su profesión. Pues aquí tenían una finca donde él ordeñaba las vacas, cuidaba las viñas, que eso servía para alimento del colegio sí. ¿No? Y después ya, viendo que era muy mal estudiante, pues decidieron buscar un trabajo y buscaron un trabajo de camarero. Y ahí empezó un poco el camino, porque ahí él conoció por primera vez un tramito del camino desde Cambados hasta Santiago. Bueno, pues te parece, situámonos nun ano clave para Zapatones e tamén para a historia, digamos, de toda Galicia, que é o ano 1993, cando se produce, digamos, o Xacobeo dos Xacobeos, non? O gran primeiro Xacobeo que tivemos na nosa historia aquí en Galicia, e neste punto podemos decir que cando nace o mito de Zapatones e que arranca precisamente nesta biografía novelada, non? Tú me dejas que yo sea un poco vanidosa, yo creo que Zapatones empieza a vivir ahora. A través de Zapatones, el peregrino eterno, sí. Porque a mí se me ocurrió la idea, descabellada para algunos, de escribir sobre él. Y yo creo que es ahora cuando se empieza a reconocer que Zapatones existió. Y es verdad, Zapatones se codeó con Juan Carlos, rey de España, sí. Zapatones se codeó con Julio Iglesias. Sí. Y fue un año muy importante, fue un año en que el señor Víctor Vázquez Portomeñe tuvo que pelearse un poco con Manuel Fraga, presidente de la Xunta en aquel momento, para decirle, mira, que es el año santo y hay que potenciar esto. Y esto fue en el 93, sí. Y en el 92 se celebraban en España las Olimpiadas en Barcelona y la Expo en Sevilla, ¿no? Con lo cual era un reto muy difícil porque querían conseguir que el Xacobeo fuese un exitazo y lo consiguieron. Claro, e así foi, non? Ti o dicías, non? Esa visita de Julio Iglesias, ese concerto que agora prácticamente 30 anos despois, que o tempo pasa moi rápido, aínda é lembrado como un dos grandes fitos da historia da promoción do Xacobeo. Como recolles ti aquí no libro, que insisto, é unha biografía novelada, non? Sobre a figura de Zapatones. Como recolles ti nesta publicación, pois precisamente, non? Ese fito, e aparte o fito na parte persoal de Zapatones,
Zapatones de poder estar, ou digamos, entre comiñas, codearse co rei emérito, con Xoán Carlos I ou tamén con Julio Iglesias. Es que es verdad que él se codeaba con esta gente y de golpe yo lo que hago es novelarlo y él se sentía muy henchido de orgullo. Lógicamente era, sabes, codearse con esta gente para él era enriquecerse como personaje, se sentía importante como persona. Lo triste de esto es que después él caminaba por esas calles de Santiago y se iba a un apartamento, piso que tenía por la zona del Sar, que era un apartamento muy humilde. Y ahí él, ¿sabes? Se encontraba consigo mismo, con su tristeza, ¿no? Y con la realidad. Pero sí tenía algo muy interesante, yo lo novelo muy bien y entonces ahí lo que, bueno, soy un poco pedante, ¿vale? Yo consigo, creo que novelarlo, hasta el punto de que esos recuerdos que él tiene, porque todos los periódicos se dedicaban a hacerle fotos y al día siguiente había fotos de Zapatones con Julio Iglesias, Zapatones con el rey, Zapatones con... y todo eso él lo guardaba. Y yo me imagino, y por eso lo novelo así, que él debía sentirse moi feliz, porque era lo único que tenía en realidad. Bueno, logo deste Xacobeo do ano 1993, Zapatones tamén fixo o Camiño de Santiago, de principio a fin. Como foi para él, non? Como recolleste aquí? Como foi para él esa experiencia? Él confiesa que hizo 29 Pero veces di, non? el camino. Iso dicía, polo menos, non? Claro, porque yo lo que descubrí ahondando en el personaje es que era un personaje que fabulaba mucho sobre su vida. Es decir, yo me creo, de todo lo que está publicado sobre él, después de hacer averiguaciones, me creo el 50%, como siendo generosa, ¿no? ¿Cómo vivía él eso? Pues bueno, yo como me lo imaginé llegando a San Juan, como imaginé cómo viajaba, me imaginé cómo vive esos momentos mágicos de fe, de magia, de arte que tiene el camino. Y yo creo que en mi imaginación al final consigo que Zapatones sea ese personaje que recordáis todos, que era como un poco malhumorado, que se convierte en un héroe, el villano. Claro, comentaba, recordámoslo todos, porque os que tivemos algunha etapa das nosas vidas vivindo en Compostela, pois claro, recordamos a Zapatones sempre ali pola contorna da praza do Obradoiro. Non sei, creo que se pode decir incluso que se converteu incluso como nunha icona pop do que era Santiago, do que era, bueno, o fenómeno do Xacobeo, non? Esas visitas e eses acompañamentos que facía pois a todos eses grupos que ian chegando, non só agora nestas datas do Apóstol, senón tamén ao longo de todo o ano. Exacto. Que acompañaba, non, na recta final dese camiño, que logo sacaban fotos. Bueno, máis ou menos, contanos un pouquiño como era esas recepcións que Zapatones facía ali no Obradoiro. Yo creo que él consiguió convertirse un poco en pillo. Se dio cuenta que estas gentes que buscaban una fotografía con él, porque él iba vestido completamente de medieval. Es decir, tenemos aquí na portada, en agosto, ahí vestido de medieval, van a ver. De todos modos, me gustaría resaltar un poco en la portada. La portada es magia pura, ¿no? Es una portada de libro muy lograda. Pero si tú ves, la fotografía no es exactamente Zapatones. Con esto de la inteligencia artificial consiguieron hacer un rostro que es muy amable, ¿verdad? Te apetece quererle, ¿no? A este Zapatones te apetece quererle. Es como que no ves ni siquiera los pequeños defectos que él podría tener y me he ido y no sé qué me estabas... Estabas preguntando por esas recepcións que facían peregrinos no Obradoiro. Claro, él se dio cuenta de que era una forma de poder sobrevivir, porque es que no tenía nada, o sea, no tenía familia, no tenía casa, no tenía nada. Era siempre un ser que estaba al borde de la quiebra, siempre al borde de un desahucio. Tuvo la mala suerte, fíjate, de tener un accidente y con ese accidente que estuvo a punto de costarle la vida. Y además es un accidente que a mí me dejó intrigada. Fue Melide, acompañando unos peregrinos en un paso de cebra. Dice el conductor que no se dio cuenta de que estaba cruzando un hombre, ¿no? Y ahí lo dejaron tirado durante no sé cuántos minutos. De ahí sacó un dinero. Y eso creo que fue la primera vez en su vida y la única que consiguió tener un poquito de dinero para poder sobrevivir un poco, para seguir tirando un poquito mejor, pero aún así duró poco, porque también yo creo que al no tener una vida, no tener una familia, yo creo que su vida se dejó vivir, se dejó correr la vida y no se preocupó del futuro y murió muy solo y muy triste,
en Pontevedra solo, ¿no? Abandonado de todo el mundo, sí. Bueno, xa comentabaste agora que a maioría dos peregrinos, dos visitantes que se achegaban ata Compostela, pois en algún momento pois aproveitaban para pedirlle unha foto de zapatones, seguramente haxa fotos de zapatones pois por todo o planeta, porque a Compostela, como non chegan peregrinos dende todas as partes do mundo, foto que sacaban con zapatones, un home que o recibía ali, bueno, cos brazos abertos, pero non sempre cos brazos abertos, porque había veces que se enfadaba un pouco e que tiña moito carácter, non? Aquí tamén os recolles todo iso. Claro, ¿no? Pero yo creo que a lo mejor se enfadaba un poco porque la vida le trataba mal. Yo creo que en el fondo, por eso en el camino yo lo que hago es que Zapatones se congratula con la vida, consigue perdonar a su mamá, o sea, de golpe se conoce a sí mismo, consigue el perdón, tiene más fe, porque empieza siendo un hombre que no tiene fe y en el camino consigue tener fe. Y al final es un icono. Es decir, y yo creo que la Xunta, que le doy las gracias porque ha sido la presentación el 17 de este mes en la Ciudad de la Cultura, en Santiago, y pude estar acompañada del presidente del Parlamento, señor Santelices, estuve acompañada del señor Merelles, que es el director general de Turismo, y la verdad está potenciando a Zapatones porque creo que han encontrado aquí como un vehículo para potenciar el turismo en Santiago. Zapatones es turismo. Yo hablo con gente de fuera de España, y cuando nos estaba contando, estoy escribiendo esta historia, yo tengo una foto, pero en cualquier parte del mundo, tengo bastantes amigos, y todos me decían, yo coincidí con él, y yo tengo una foto, y de hecho estoy diciendo, aquellos que tengan fotos, que me las manden en mi Facebook, porque puede ser un collage muy bonito y un homenaje, un homenaje a Zapatones. Bueno, unha icona, un símbolo, unha lenda, incluso podemos dicir, non, do Xacobeo, da peregrinaxe a Compostela, como foi, non, que falábamos antes do Xacobeo 93, non, a creación desa figura tan emblemática como é o Pelegrín, pois prácticamente podemos falar tamén da creación dun mito, non, alrededor desta figura, desta personaxe, non? Es que yo creo que él va a ser eterno y Pelegrín va a ser como una anécdota, como fue el COVID, como fue... Sí, pero bueno, 30 anos despois aínda se siguen reinterpretando de cando en vez, non, esa propia figura do Pelegrín, se siguen facendo adaptacións aos novos tempos desa figura que tamén é un símbolo, ¿no? Y de hecho en la mesa donde hicimos el otro día la presentación había un Pelegrín allí. Claro. Quiero decir que el Xacobeo sin Pelegrín no es nadie, ¿no? Y tampoco sen o Zapatones, ¿no? Yo hablo del creador de Pelegrín. O sea, en este libro se habla de todo, se habla de Julio, se habla, fíjate, Zapatones se encuentra incluso con Serafín Zubiri, porque él pasa por Zubiri haciendo el camino y se encuentra con Zubiri. Y un poco más adelante se encuentra con Miguel Indurain, porque Miguel Indurain también vive en un pueblecito de Pamplona, y ahí se encuentra con todos. Hay que leer el libro, porque es una ficción, pero muy realista, y llegas a enamorarte de Peregrino. Claro, agora que dice unha ficción pero moi realista, é unha biografía novelada, non? Por que escolleches esta fórmula para facer este libro? Por que apostaches por novelar a biografía, non, desta personaxe? Mira, te cuento, Dani. Cuando yo a mí me empiezan a hablar de Zapatones. Yo llevo muchos años viviendo en Madrid, ¿no? Yo no sabía quién era Zapatones, lo confieso además. Y yo sé que hay mucha gente que dice, si no has conocido a Zapatones, ¿cómo te atreves a escribir de él? Bueno, yo creo, no he estado en Egipto, pero sí, yo creo que podría escribir sobre Egipto si me documento lo suficiente. Claro. Lo importante é unha boa base de documentación, ¿no? ¿Qué me pasó? Que yo empecé a documentarme sobre Zapatones y su historia, quitando la parte fábula, porque él fabulaba mucho sobre su vida, era una vida que se resumía en muy poco espacio de papel, ¿no? Pues un niño abandonado, su mamá, tiene un hermano vivo todavía, y su muerte, pero no tiene unas grandes gestas, ¿no? Más que vestirse de peregrino. Entonces lo que se me ocurrió es hacer el camino, le cogí de la mano y me lo llevé desde Santiago, después de vivir el Xacobeo, donde describo muy bien que fue el Xacobeo, porque es un recordatorio también para la gente. Hay mucha gente que vivió el Xacobeo, pero lo ve muy lejos. Y hay detalles que de pronto dices, caray, a Julio le pagaron tanto dinero. Y decía el otro día el director general de Turismo, pero fue muy bien invertido. Sí, claro. Claro, porque fíjate, seguimos hablando del Xacobeo 93. Y entonces, pues ahí me he ido, no sé dónde Estabas estoy. preguntando por la fórmula de por qué una novela... Claro, pues le cogí de la mano y nos fuimos caminando desde San Juan y me metí dentro de lo que puede sentir un peregrino. Y un peregrino siente muchas cosas, muchas cosas. Y yo hago que Zapatones sienta
qué ocurre en cada etapa del camino. No intentando ser nunca una erudita sobre el camino, porque no lo soy. Yo también me he documentado sobre el camino y he intentado resaltar aquellas cosas más llamativas que pueda atraer al peregrino, porque el camino tiene tanta densidad histórica. Tan intenso, todo trayecto, ¿no? Todo que si recorrido. lo cuentas puede resultar un tostón. Pero al novelarlo resulta que es muy fácil de leer, es un libro fácil de leer. Le enamoro en el camino, ¿eh? Esa es una parte que tiene que leer la gente, sobre todo los románticos. Claro, los románticos. Claro. Bueno, comentabas antes, non foi hai uns días esa presentación oficial, digamos, desta publicación en Santiago de Compostela, na Cidade da Cultura, unha presentación que, como comentaba a autora do libro, pois estivo moi ben arroupada por figuras importantes, como pode ser o presidente do Parlamento de Galicia, nin máis nin menos, o director de Turismo de Galicia. Contanos un pouquiño, non? Como foi esa posta de longo ali en Compostela, ali ben pretiño do lugar onde adoitaba estar Zapatones. ¿Cómo fue todo ese acto? Fue muy emocionante. Yo tengo que confesar que cuando me lancé a escribir esto, conozco al señor Santelices y yo le dije un día, quiero comentarte algo, ¿no? Y recuerdo que un domingo, lo conté así en la presentación, un domingo por la tarde, en un descanso de un partido, me llamó y empecé a contarle y se entusiasmó conmigo. Estaba haciendo el camino, que sigue haciéndolo, porque claro, sus obligaciones no le permiten hacerlo de tirón. Sí, claro. Y entonces se entusiasmó. Y yo creo que él es el alma mater para que Turismo haya dicho, esto es muy interesante y vamos a apostar por Zapatones, porque es un personaje muy llamativo para el Xacobeo, muy llamativo. Oye, como está sendo a resposta do público, non? Porque nos comentabas agora que estás recibiendo, por exemplo, fotografías de Zapatones. Como están sendo os lectores que xa están en contacto con este libro? Es maravilloso porque ayer una lectora me escribía y me decía, me has hecho revivir. Yo tuve un episodio, me contaba que había tenido un episodio con un hijo que habían tenido que operar en la Clínica Universitaria de Navarra. Y las cosas que yo cito, dices que no te puedes imaginar, yo he revivido aquella época, qué bonito, he vuelto a vivir. Es una señora de 82 años y me lo trasladaba como algo maravilloso, ¿no? Yo lo que pretendo con esto es que la gente se emocione y que pueda leer y que se divierta, y creo que lo he conseguido. Y tengo que dar gracias porque de verdad los lectores están siendo muy generosos. Zapatones es él el que está haciendo el milagro. Ha despertado muchísima curiosidad y francamente quiere todo el mundo leerlo, y yo estoy encantada, y ya lo que quiero es que se sientan muy contentos y muy felices. Quiero aprovechar también para decir que el día 8, que es un viernes, como él nació en Camariñas, ahí está enterrado, el ayuntamiento va a hacer una presentación donde yo voy a asistir. Sandra Insua es la alcaldesa, está entusiasmada con esta idea y creo que va a tener muy buena acogida también ahí. Y mira, un detalle es que hay una en Ponte de Porto, que es donde él nació. Sí, en Camariñas, sí. Camariñas. En ese lugar hay una librería. Yo hablé con la librera, y me dice, no te hagas ilusiones, aquí no se vende nada. ¿Cómo no se va a vender? No. Y luego me dieron una alegría porque me dijeron que a la distribuidora le habían pedido no sé qué número, pero no un ejemplar, sino bastantes. Bueno, con lo cual es que la gente quiere leer. Pois nada, tomamos nota desa presentación, sempre é unha boa excusa para chegarse pois por toda esa zona maravillosa da Costa da Morte, máis se cadra para aproveitar para ir á presentación desta maravillosa publicación. Mira, estamos acostumados, non, ao longo da túa trayectoria a ler cousas, pois non, sobre todo vinculadas a, bueno, as celebridades, non, ou a prensa rosa, podemos dicir, porque te acostumas a falar normalmente pois de, que sei, Isabel Preisler, da familia real. Supoño que ti a hora de coller o papel e o lápiz houve un cambio moi grande a hora de falar desas celebridades, desas personaxes, a falar de Zapatones, non? Claro, fíjate, los últimos libros que escribí es Cristina, historia de una traición, que es basada en la historia de Cristina, la infanta Cristina. La infanta Cristina, ¿no? Y bueno, también tuvo mucha aceptación y yo me acerqué a la persona, ¿vale? Después escribí Leticia la plebeya y me acerqué a la reina, a la persona. Después escribí Sofía, la reina de la triste sonrisa, y me acerqué a la reina. Y después el último es Elena, la infanta, ¿no?, que pudo reinar, y me acerqué a ella también. Con Zapatones hice exactamente lo mismo.
me acerqué a él como persona. Entonces intenté meterme dentro de su pellejo, ¿no? Yo me metí en el pellejo de Leticia. Claro. Y bueno, pues llegas a comprenderla, llegas a entender su historia, porque es una historia bastante complicadita, ¿no?, para ser reina, y llegas a comprenderla. Pues es que con Zapatones es lo mismo. Bueno, e despois de Zapatones, sempre acostumo, porque son así un pouco curioso, a preguntarlle aos meus convidados e convidadas, despois disto, que ven despois? Non sei se nos podes adiantar algo, se tes quizáis algunha idea na cabeza. Sí, no, está hecha, se te quedas coa familia real ou apostas de novo por algunha personaxe deste estilo? Mira, mi editor me dice, tú eres la biógrafa, ¿vale? A tu estilo, porque yo creo que al final voy a hacer un estilo María José Lorenzo, que es único, porque no tiene nada que ver, incluso porque no velo mucho las biografías. Entonces ahora le va a tocar, pero yo creo que todavía no tengo que decirlo. Pero en 2-3 meses sí, yo creo que va a haber un impacto y todo el mundo va a decir, pero ¿cómo es posible? De esto vas a pasar a otra cosa tan llamativa, ¿no? Bueno, es un personaje muy importante en España, quizás el más importante dentro del mundo de la farándula. Vale, aí che preguntar se era o rei Xoán Carlos, que ademais un habitual aquí no Concello de Sanxenxo, se hoxe aproveitabas para documentarte un pouco por aquí, entendo que polo tanto non é sobre o rei Xoán Carlos, que creo que non escribiches, non? Porque dicías Cristina, a infanta Elena, a raíña Sofía e a raíña Leticia, pero de Xoán Carlos de momento non. No. Pero sí escribo mucho de Juan Carlos en la biografía de Sofía. Claro, inevitablemente, ¿no? Escribo de él, escribo de Corina, escribo de Bárbara Rey. Claro. Inevitablemente, pues sí, cuento. Y tengo la suerte de haberle conocido, ¿no? Pues en Mallorca, al venir de la Prensa del Corazón. ¿Qué es lo que me está ayudando? Yo para sacar esto adelante y contar con vuestro apoyo es porque muchísimos compañeros de pronto se han sorprendido y creo que me tienen cariño y han dicho, aquí estamos a tus pies, y me están apoyando y no me falta la entrevista, ¿no?, como es tu caso, que te agradezco muchísimo, para poder hablar de Zapatones. Y en este caso Zapatones es que es magia pura. Y el 16 de septiembre lo presentamos en la Casa de Galicia en Madrid. Pues tamén tomamos boa nota. Eso es una apuesta de largo. De andar por ali, por Madrid, neses días. Claro. María José, unha última pregunta, porque claro, xa decía no arranque, non, da entrevista, ti eres de Pontecesures, ademais é bastante habitual que cando che fa unha entrevista, cando pois che publican algo nalgún xornal, sempre falas de Pontecesures. Se eu teño a dúbida, non tiven tempo suficiente para analizar todo o teu traballo, quería che preguntar se é que non o fixeches xa, se tes previsto ou che gustaría facer algo centrado ou ben en Pontecesures, algunha publicación relacionada con Pontecesures ou con algunha personaxe que sexa emblemática deste pequeñísimo municipio que temos aquí ao ladiño. Sí, mira, Pontecesures tiene una historia muy pequeña, porque solamente tiene 100 años, que se celebran el año 25, el año que viene. Sí. Pero tiene una gran historia y hay muchos personajes ahí. Entonces, como es posible que Zapatones de los 29 caminos haga el francés, pues supongo que vamos a llegar a Pontecesures y ahí podemos a contar lo que es la historia de Pontecesures. Hay una historia que no está contada y que yo pediría, porque es uno de los pueblos más bonitos que hay en el mundo, para mí, fíjate. Y además tuve la suerte que don Elisardo Temperán, el canciller de la catedral, que nació en San Julián, como yo, en Pontecesures, estuvo ahí a mi lado. Y además me leyó el libro, se notaba, porque como estaba hablando de él, se notaba que lo había leído. Y para mí, fíjate, un orgullo inmenso. ¿Qué quiero de Pontecesures? Quiero que cada día sea más grande, quiero que se siga celebrando la fiesta de la Lamprea, a Festa de Lamprea, que este año no se celebró, porque, mira, si no hay Lamprea hay que inventarla, pero vamos a hacer la Festa de Lamprea. La Festa do Churro la han cambiado para enero, que sí, que para enero yo como ciudadana de Cesures me voy a tomar un chocolate, pero como nos interesa que venga a tomarlo mucha gente y que se hable, pues vamos a seguir haciéndola en agosto. Yo sé que a la alcaldesa no le va a gustar nada lo que estoy diciendo, sé que no soy correcta para la gente de Cesures, para alguna, porque digo estas cosas, pero quiero tanto a Cesures que creo que tenemos que hablarlo. Fíjate, yo tengo un grupo de gente que se llama Gente de Pontecesures. Sí. Después de 8 años conseguí que por primera vez se quedase una lamprea en Pontecesures. Y se quedó, y la pagaron, 15 euros cada uno. Y sabes, el que la pescó, la primera. Y bueno, el año siguiente no conseguí hacerlo y ya desistí, ya no quiero que se haga más, porque no, es muy difícil, debe de aunarse un poquito más Pontecesures.
La unión hace la fuerza. Bueno, pois se parece deixámolo aquí, nos de contado imos marchar ata os xoves de Codax, esta iniciativa que organizan dende hai xa 11 anos na adega cambadesa. A receita é a de sempre, non? É mesturar viños con artistas do máis variado que crean para esta ocasión, para a ocasión dos xoves de Codax, concertos únicos e irrepetibles. Vemos esa reportaxe de contado, pero que antes teño que agradecerlle a María José Lorenzo a súa visita aquí ao Verán ao Concello de Sanxenxo. Se te parece, rematamos pois cunha cousa tamén moi galega nesta ponte do Apóstolo, como é o viño de Martín Codax. Moitísimas grazas. Por Zapatones, por el programa e por ti. Graciñas. Hola Dani, pois nada, estamos aquí na terraza de Martín Codax pois disfrutando destas vistas para esperar unha gran posta de sol pois acompañado dunha boa música e como non, todo eso regado pois cun bo viño. Tú me dejaste de querer cuando te necesitaba. É a terceira vez que vimos, o terceiro ano. E que se está parecendo? Ben, moi guai, a verdade que sí, ademais que temos aquí amigos traballando, así que sempre nos van tratar un pouquiño mellor. De Pontevedra. É a primeira vez que vides a... Sí. Sí, a primeira vez. Que vos está parecendo isto? Muy bonito, de momento. Muy chulo, sí. Está fenomenal, súper bonito, como todos os anos. Sempre solemos vir unha vez, nos gusta moito, porque o temos aquí ao lado e a veces non lle damos importancia que temos ao lado. Estoy encantada aquí en Martín Codax. Precioso, vistas increíbles, o sea, maravilloso. É unha terraza única, do mellorciño que hai en calquer parte do país. A verdad que é un sitio inigualable. E encima a combinación ca música. Pois mira, pareceme un entorno maravilloso. Un viño maravilloso tamén, aínda que levo solo un, pero bueno. Un sitio súper agradable, moi bonito e esperemos que o concerto nos guste tamén. Tú me dejaste de querer cuando menos lo esperaba. É a primeira vez que veño. É a primeira vez que ves aquí esta terraza? Sí, sí. Está parecendo terraza. É unha barbaridade. Estamos falando agora das vistas que... Isto é unha barbaridade. Nos defendíamos moitas veces que seguramente vivíamos nun dos mellores sitios do mundo. Non é máis que chegarse ao balcón e botar un ollo por aí. E isto acompañado dun viño. E desta xente tocando, son que son unhas máquinas. O noso objetivo cos xoves de Codax é reforzar a nosa proposta cultural e a nosa aposta pola cultura como símbolo de identidade, que é o que fai que teñamos estes albariños por estar aquí na zona do Salnés, por ser galegos, e, pois, como todos os anos, é un programa bastante ecléctico. Unra, bueno, cumple 25 años y hemos un poco decidido poder contar con un cuarto elemento como es el Niño de Elche y trabajar desde el punto de vista de los cuatro. En realidad estamos trabajando en temas de Sunra, poniéndoles voz y cante y poesía por medio del Niño de Elche. Tú me dejaste de querer cuando menos lo esperaba. Muy importante la labor de los xoves de Codax porque de alguna manera el poder trabajar como hemos estado trabajando una semana, de juntarnos y poder exponer es algo que no acontece muchas veces, ¿no? Y es, digamos que está a una altura que para nosotros la experiencia ha sido altamente gratificante. Hoxe temos unha tarde de verán que realmente se acompañado da posta de sol se xa un xoves maravilloso como acostuma ser. Tanto xoves como as tardes do Atlántico tamén merece moito a pena, así que tendes unha iniciativa fantástica. Vengo para ser fan number one. Vamos a sorprendernos un pouco, non? Que en verano é do que se trata un pouco. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.
Aquí seguimos no Verán Verán de contado, recibimos aquí no Concello de Sanxenxo a Yaya DJ, pero es que antes temos que ir coa nosa axenda de eventos. Comezamos no Concello de Ribeira na festa do Percebe de Aguiño. A festa vaise celebrar este 28 deste mes de xullo, un evento que vive neste 2024 unha edición moi especial porque van conmemorar o seu 25 aniversario. Precisamente, co gallo deste cuarto de século de vida, este ano temos novidades moi interesantes. Por exemplo, un prato conmemorativo que inclúe unha inscripción do 25 aniversario ou a venda de camisetas especiais. Dende a confraría agardan repartir preto dunha tonelada de marisco. A ración de 375 gramos acompañada de cachelos terá un prezo de 18 euros. Haberá tamén empanadas, polvo e churrasco. Antes dos percebes en Aguiño temos outra cita, neste caso no Concello de Muros co Castelo Rock. Estaba na horta, petaron na porta, fun correndo a ver quen será. Era checar a miña vecina. Aquí tamén teñen moito que celebrar porque neste 2024 conmemoran a súa 20ª edición. O festival arrancou xa este venres, pero continúa na xornada deste sábado día 27. Na programación, Agorafobia, de Babun Show, Trapos Sucios, Tecor Societario, de Misterines ou, por exemplo, este que estamos a ver, Brais das Hortas, que participa tamén neste Castelo Rock. Ademais, teremos un pasacalles dos festicultores. De botar kibis Eu fixenlle caso e dun sachadazo 6 buratos xa le furei Abono e terra. E conta atrás para a festa do Albariño de Cambados. Cansada do ruido dos autos e sempre andar ás presas. Cansada do ruido dos autos e sempre andar. A cita inclúe, como sempre, moitísimas propostas, ademais das tradicionais casetas no Paseo da Calzada ou o Túnel do Viño. O Albariño complétase tamén cunha intensa axenda musical, comezando por The Rapans, que xunto con Catuxa Salón, a quen estamos a ver, ofrecerá un concerto na Praza de Fefiñáns o día 31 de xullo á noite. Pero temos máis concertos no Albariño. O día 1 de agosto, Brian Myers e Jargue Zeta, o venres 2 de agosto, Miranda e Xego, e o sábado 3, Colectivo Panamera e Carlos Ares, así como o domingo 4, a banda de música de Castrelo. Estaremos pendentes aquí tamén no Verán Verán da programación das festas do Albariño. Vivir unha vida tranquila, non quero seu diñeiro, caramba, non me compra a vida, non me quite tamén as terras, caramba, non me quite a vida. Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán. O que ven a continuación vai a ser unha auténtica fantasía. Nosa seguinte convidada é a banda sonora de 1001 eventos e de 1001 festas aquí nas Rías Baixas e tamén noutros puntos de toda a nosa xeografía. Con nosco aquí, ademais, armada e moi ben armada, Yaya DJ, que tal? Hola. Está, sí, señor, unha auténtica maravilla para recibirte aquí no Concello de Sanxenxo, porque ademais así, con esta pistola, sí. Hai que saber manexar moi ben ademais estas armas, con estas pistolas, ti recibes e inauguras cada unha dos teus shows, non? Dos teus espectáculos, non? Sí. A verdade é que sí, que gústame moito interactuar co público e entón, sabes, esta é unha posibilidade a maiores que me dá que cando hai familias enteiras, vamos, pasan o pipa coas pompas. E que ademais non sei que nos pasa a todos, porque é ver unha cousa destas e todos nos poñemos como un gato detrás dunha pelota, non? É maravilloso, é algo que dá moita alegría. Mira, tes agora mesmo uns meses moi intensos, con moitísimas sesións, non só por aquí, pola comarca do Salnés, tamén noutros puntos da nosa xeografía. Moita intensidade neste Verán Verán, non? Sí, a verdade é que tive un verán que non contábamos e a verdade é que é a tope. Agora, por exemplo, esta fin de semana teño 4 bolos. Mi madriña. Teño, sí, é que non damos abasto, mira. O venres teño o Armadiña, con barro, en pollo. Que cando estamos a emitir este programa, por certo. Sí, é verdade. O sábado teño un evento privado, teño en Moaña, teño unha sesión vermú. O sábado a noite teño Rumboia, que é en Abadín, en Lugo. En Lugo.
sí, e o domingo teño un carril moi pretiño da casa. Sí, son as festas de Vilagarcía. Son as festas de San Fidel. Claro. E entón, sí, chamáronme e eu encantadísima, claro. Bueno, pois despois, se che parece o remate, lembramos especialmente esa data no Concello de Vilagarcía, pero agora, para aqueles que non te coñezan aínda, que cousa rara me parece, contanos un poquinho como son as sesións de Yaya DJ. Pois mira, eu o que pretendo sempre coas miñas sesións é que haxa unha conexión co público. Non podo ser esa DJ que está ali pinchando, mirando cada música. Non podo, claro. non mo permite, sabes, a miña forma de ser. Eu teño que sair, interactuar, e sobre todo crear unha conexión co público, que eles o pasen ben, que canten, que bailen, que disfruten ese momento, sabes? Por eso de o das pompas, o de, bueno, moitas máis cousas que saco, non? Sí. Porque creo que o disfruten, que sexa un momento de lecer, de diversión, de, sabes, que o pasen moi ben, que nese momento esquézanse de todos os problemas que temos na vida, sabes? E penso que sí que o consigo, polo de agora, ainda non me dixeron nada, polo de agora sí. Mira, todas esas cousas que levas, que sacas, que pos, que quitas, que o que nunca pode faltar, non? Desto de que esquecinme algo na casa, pero que é aquilo que nunca pode faltar, xa sexa ou ben algún elemento co que sorprendes ou ben algo da sesión, que é o que nunca pode faltar. Sempre levo, mira, sempre algo, sempre fago un guiño ao colectivo LGTB, sempre, xa saco unhas salas onde, sabes, está a bandeira. As cores da diversidade, non? Xa a bandeira, levo unha bandeira tamén, levo sempre moito, é que levo tantas cousas, abanicos, levo de todo, se poño folclóricas levo abanicos. Así un popurrí de fantasía, non? Sí, porque é unha mestura de música, dende, podo pinchar dende La Pantoja, que parece que é unha burrada, pero de verdade que queda moi ben en sesión. E é moi bailable tamén. La Jurado, que tampouco pode faltar. Gran fan. E dende eso ata poñer, pois, non sei, las Cumbia Kirs, Chocolate Remix, quero dicir, é unha amplia variedade, sabes? Empezo dunha maneira sempre adapto, sabes, as sesións ao sitio onde vou, non é o mesmo pinchar nunha asociación pequeniña, nunha verbena, que pinchar nun evento xa moi grande, non? Como por exemplo no Revenidas, que estou agora en setembro, claro, cambia totalmente. Entón, pero bueno, eu adapto e a verdade é que polo de agora ainda non tuve críticas. Mira, ademais creas na mesa, non? E nas sesións creas un ambiente moi teu, porque, bueno, xa estás contando, non levas de todo, pero claro, levas tamén ganchillos, non? Tapetes de ganchillo que colgas por ali. Levo tapete de ganchillo da miña sogra, a verdade. Levas candelabros con 80 velas por ali, levas de todo para crear ese ambiente que... De yaya, un ambiente de yaya, claro, son unha yaya e as yayas levamos ese tipo de cousas. Pero bueno, tamén o fago como unha crítica, a ver, todo isto comezou como unha crítica á organización de eventos, é dicir, sempre os cartéis eran sempre homes, sabes? E era un pouco por darlle visibilidade ás mulleres. Agora mesmo non é así, agora mesmo xa evolucionou. Pero bueno, ainda sigue sendo, non? Ainda a maioría son homes, non en todos os festivais, non? Pero, bueno, moito sí. Entón, era unha crítica. Entón, sigo facendo, eu pincho solo mulleres. De vez en cando me meto algún home? Sí, pero moi poucos. Por darlle máis visibilidade ás mulleres, nada máis, non é por outra cousa. Que meto temas, vamos, Atrévete de Calle 13, sabes, podo meter Manu Chao, Fermín Muguruza, quero decir, pero sí sempre a base, o 95-99% son mulleres. E xa che digo, comezou como iso, como unha crítica para que se lle dea máis visibilidade ás mulleres e ao colectivo LGTB, evidentemente. Eso sempre é a miña bandeira. Porque dicías, non, agora cada vez é máis habitual ver mulleres, pois, por exemplo, pinchando, pero vénseme agora mesmo a cabeza un cartel que vin outro día colgado dentro nunha parede en Pontevedra, que se chamaba, bueno, o cartel chamábase Pirolo Fest, facendo unha crítica precisamente, enumerando todos eses eventos aquí en Galicia que prácticamente non teñen presenza de mulleres, non? Non teñen. E mulleres maiores, como a min, imposible. O edadismo xa é unha cousa brutal, é dicir, ti chegas a unha idade onde tens que facer ganchillo, plantar leitugas e pouco máis. É dicir, e non, podemos facer moitas máis cousas. Eu aventureime nesto fai moi pouco tempo, fai 3 anos, como moito 3 anos e medio. E resultou, quero decir,
a xente non se asusta cando ve unha persoa maior en riba dun escenario e que se divirte e o pasa ben e consigue que o público tamén o pase ben, sabes? Pero sí que eu é unha loita que teño tamén contra o edadismo. Non? Claro, bueno. Sí, porque non pode ser, é dicir, ti podes facer o que queiras a idade que queiras. Claro. Sí, ata cando ti queiras, claro. Se só podo ganchillar, non, eu ganchillo cos temas, coa música. Fago aí esas mesturas. Claro, aparte desas, non, desas reivindicacións, desa reivindicación do colectivo LGTBI, do feminismo, tamén desa loita en contra do edadismo, tamén a base, por suposto, das sesións de Yaya DJ, crear ese borrollo, non? Sí. Esa é a clave, non? Detrás dese borrollo veñen todas as reivindicacións, non? É dicir, a clave para estar nesta loita e tamén esa loita dende a diversión e dende a festa. Sempre, a base é a festa, para min é imprescindible. Se a xente non o pasa ben, eu non estaría cómoda. Claro. Eu necesito que a xente divírtase, baile, disfrute, cante, grite. Sí, para min é imprescindible. E pola de agora conseguímolo e aí estamos. Sempre hai un traballo detrás, xa che digo, porque eu moitas veces vou acompañada dunhas mozas que a tribo sempre me acompaña e colaboran en moitas sesións donde facemos, pois, imagínate, unha versión de Rafaela Carrá, nos metemos percusión, panderetas, cunchas, entón facemos moitas mesturas, entón, coa tribo, é dicir, sempre hai un traballo, porque isto, pois, require uns ensaios, estamos ensaiando durante bastante tempo e adaptar esa canción, pois eso, a percusión, a tal, e aí estamos todo o rato traballando. Hai un técnico de son que monta todo, que está por aquí. Temos aquí detrás das cámaras, non? Sí, que leva todo e, bueno, é todo un traballo, parece que chegar ali e montar e non. A verdade é que é moito traballo. Detrás de todo hai moito traballo sempre, porque non é chegar a Sanxenxo e poñerse aquí a falar, hai que montar todo o equipo que a xente desde a casa non ve tamén. A que sí, que non se ve e todo isto require moito traballo. Claro, mira, falábamos agora de que, efectivamente, nos cartéis dos festivais, cada vez os grupos femininos, as voces femininas, pois pouquiño a pouco foron conseguindo o espazo que necesitaban e que moitos reivindicades e reivindicamos, pero sí que é certo que no teu caso, non, ser DJ segue a ser un territorio moi masculinizado, non? É dicir, é moi difícil atopar nunha festa ou nunha discoteca que haxa, pois, unha picadiscos, unha DJ, e máis aínda determinadas idades, non? Iso xa parece unha cousa imposible, non? Imposible, cando dis a Yaya DJ é como, buf, nos va a poner Paquito el chocolatero. Pero mira, por que crees que sigue pasando isto de que as mulleres non consigan tamén introducirse aí no mundo dos DJs, digamos? A ver, porque na música pouco a pouco sí que non, nos festivais. Un discurso sobre o patriarcado. Pero bueno, é o momento tamén de aproveitar para reivindicalo. Ten moito que ver co patriarcado, quero dicir, as mulleres están relegadas a determinadas profesións, a determinados sectores, a determinados... E sobre todo cando tes unha idade. Chegada a unha idade ti tes que dedicar a determinadas cousas. Entón, está incluso como mal visto, non? E para min é como unha reivindicación, é como... teño que loitar contra isto, sabes? E digo yo a todas as mulleres, porque hai moita xente que eu coñezo que a mí é que me gustaría bailar, pois baila. Claro. E que me gustaría cantar, pois canta. Eu digo yo a todo o mundo que si vos gusta, por que non o facedes? Pero as mulleres sempre me din eso, que o que lles costa é por ser mulleres. Mira, vou contar un detalle. Outro día estaba pinchando nunha festa e había unha persoa ali diante, un chico, e estaba lanzando auga para todos os lados. E digo, tío, ten cuidado, porque me vas a mollar con toda a maquinaria ali diante. Xa non a min, a todos o equipo de son. Claro. E tal, e seguía. E entón parei de tocar e dixenlle, mira, non me tires máis agua, non me tires porque vou a baixar e vamos a ter un problema. E claro, quedouse como dicindo, pedíame perdón. E digo, claro, eso mesmo ti pensas que lle pasaría a un home? Non lle pasaría. Xa. No momento que lle cuidado, non o faría. Sí, xa se apartaría, pero como eres unha muller e maior, ala, xa está liada, e entón é como, bueno, pero eu tiro para diante, son bastante positiva, a verdade é que me reciben en todos os sitios onde estiven e estou de maravilla, nunca tiven un problema, é maravilloso, estou encantada, de verdade que sí, é algo que me encanta, disfruto, eu bailo todo, e eu penso que adelgazo,
En cada bolo adelgazo. Mira, ti, xunto coa señora DJ, que tamén lle mandamos Sí, unha aperta, que ademais estivo aí 2 temporadas aquí no programa, é unha amiga tamén de Canal Rías Baixas, Raquel, pois ti con ela estás presentes en moitísimos cartéis de moitísimos eventos, pero claro, queremos máis mulleres DJ. E coincidimos, ademais. Sí, moitísimas veces, non? Sí, moitísimas. Pero é o que dicía, non? Queremos máis mulleres DJ, e a ver, agora que é un momento no que podemos entrar en calquera páxina web e comprar destas mesiñas así moi cativas, non? De tal, pero bueno, para xogar na casa e pasalo ben así nunha barbacoa un sábado e tal, moitas mulleres que igual quedan solo niso e que despois din, pois, joder, me gustaría dar o paso. Que den o paso. Que lles dirías ti para que den ese paso? Que non teñan medo, que se atrevan, que non hai problema, que de verdade, que non teñan medo a ser xulgadas. E que ese é o problema, non sempre, que van a decir e que van a pensar, non tenche que importar. É dicir, a vida acabase, é finita, entón, o tempo que estés, disfruta, o fai o que queiras, claro. Eu sempre lle digo mesmo a todo o mundo, vamos a acabar? Sí. Entón, cando estés aquí, ti disfruta, e fai o que queiras. E iso non, sabes, faiche pensar de outra maneira, de decir, bueno, pois, é verdade, por que me vou a parar nisto? Non, podo tirar para adiante, tira, faino. E podes, claro. Que digo yo a todo o mundo, sí. Pero non sei se no teu caso foi precisamente así como decía agora, así nas festas na casa e así nas barbacoas cos amizades e coa familia, non? Empezaches así. Tal cual, e nalgúna asociación, fasti unha festa, queremos facer un guateque anos 70-80, veña, vamos, 80-90, veña, vamos. E logo de repente un día dixérome, por que non pinchas ti? Por que non pinchas ti? E digo, vale. É dicir, eu tamén teño que dicir que son bastante valiente e bastante atrevida. Claro, sí, non teño medo, sí, nesas cousas, sí, e tiro para diante. Falabas antes, non, do factor da idade, de que moitas veces, pois, en empregos, en cantísimas cousas, non? Cantas veces non falamos de que o desemprego, cando unha persoa queda sen traballo aos 55 anos, que é moi difícil atopar logo un emprego, non? No teu caso, o tema da idade, que dificultades supuxo a hora de pasar de ser afeccionada a profesional neste mundo? Para mí ningún, a verdade, ningún, pero porque eu son unha persoa que non me importan as críticas. É dicir, a min resbálame, eu sei que o que vou a facer gústame, e se lle gusta ao público e o fago ben, eu quedome moi tranquila, pero hai moita xente que se sinte moi xulgada, criticada, eu non, eu tiro para diante. Fixo na primeira vez, vin que gustou moito, fun a segunda, fun a terceira e de repente era como, entrei nun círculo que non he saído, a verdade, e estou todo o rato, sí, maravilloso, é maravilloso. Mira, non sei, claro, se eres un fenómeno único en toda Galicia ou se coñeces algunha outra yaya DJ de Galicia ou xa non sei, do resto de España? Non, maior non. Coñece toda a xente, moitísimo máis xoven que a min, sí. De feito, cando chego ao sitio sempre, bueno, e isto, axúdoche por aquí? Non, sei facelo, sí, facelo, non pasa nada, sabes? Pero bueno, penso que é por amabilidade, pero claro, vente maior e axúdoche? Non. Claro, sí. Necesitas que? Non. E mira, nas túas sesións tes tamén, xa comentabas antes, non, ese grupo, ademais hai un grupo fiel e tamén un grupo que te axuda, pero tamén un grupo que xa son as primeiras persoas que se encargan de facer a festa, que se poñen aí, desa xente que se pon en primeira fila e que son os encargados prácticamente de levantar ao resto da sala. Son tamén unha parte imprescindible, non, do teu espectáculo. Teño aí un grupo de xente que me sigue, onde vas este fin de semana? Ya, ala vou a tal sitio, vou a tal, sí. E aí veñen a onde vou, a verdade é que teño moita sorte, eu recoñezo que, bueno, non sei se é por sorte, si porque lles gusta o que fago, pero sí, a verdade é que sí. E moitas felicitacións sempre polas redes sociais e sí, por exemplo, o Rianxo, que teño un asados agora en agosto, e xa fun o ano pasado, a verdade é que cando vou a un sitio, repito. Sempre repites. É unha pasada. E este ano outra vez, e bueno, ali teño, vamos, unha de xente que lle encanta o que fago, sí, encántame. Xa que falábamos, non, de como viven as túas seareiras, pois as túas sesións, falamos, ou metémonos de cheo, mellor dito, nesas sesións, todo grandes temazos, podo dar fe ademais tamén de que son todo grandes temazos, todo para bailar todo o tempo, pero claro, tes que escoller unha canción, ou se queres dúas, que sexan imprescindibles, é dicir, que todo pode variar, pero esa ou esas dúas teñen que ir sí ou sí. Pois mira, a ver,
Agora mesmo, porque claro, vai dependendo sempre do momento e das cancións que vayan saindo, claro. Agora mesmo Zorra, ten que ir. Estoy en un buen momento, era cuestión de tiempo, Zorra. Mira, quero que falar esa canción, logo falaremos se cadra un poquinho máis desa... É que hai que profundizar nesa canción, hai que saber de onde ven, como ven, e a verdade é que moita xente critica esa canción e deberían saber por que se fixo esa canción. E máis, se che parece, vamos a ver os compañeiros de realización a ver se temos preparada esa primeira canción, porque vamos facer agora un xogo con Yaya DJ, vamos a lanzar aí pois 3 cancións, 3 temazos e a ver pois que nos comenta, non, que de cada unha destas cancións, ademais temazos que está garantido forman parte da playlist de Yaya DJ, así que imos coa primeira, a ver que sai por aí. Reconstruida por dentro. Aí estaba, non? Que claro, falaba de Zorra, somos aquí, ademais podémoslo dicir, somos os dous aquí zorristas, totalmente. Contanos esta canción porque é unha imprescindible das túas sesións. Ten que ser imprescindible. Primeiro, porque é unha muller. Segundo, porque é maior. Sí, señor. Segundo, terceiro, porque leva moitos anos facendo música esta muller. Parece que naceu da nada e non. E porque esta canción, si profundizas na letra... Di moitas cousas, Di moitas cousas. A xente quedou únicamente con esa parte de Zorra, pero claro, que di moitísimas máis cousas. E fala, pois, bueno, non vou explicar todo o proceso, pero si, dun... Sí. Bueno, pois un proceso para converterse pois nunha zorra de postal, non? Que é a conclusión a que podemos chegar. Te vistes porque tal, porque sales porque tal, e sempre esa crítica, non? Esa crítica, do que falábamos antes. Sempre pegado, non? Ao feito de ser muller, non? Claro, e é que non pode ser. Da igual, eso mismo, fai nun home non pasa nada, fai nunha muller, problema. Eu se saio e chego tarde, pois non son nada. Si chego tarde, zorra. Claro. E se saio sola, zorra. E por que vas así vestida, e por que tes que levar perdona, claro. Penso que cambiar un pouco a mentalidade, que cambiou, recoñezo que cambiou, pero vamos avanzando, pero hai que avanzar un pouco máis, un poquinho máis. Pois imos coa segunda das cancións, imprescindible tamén nas playlists de Yaya DJ. Unha diosa. Non pode faltar tampouco Shakira, non? Unha diosa. Para min unha diosa. Shakira leva moitísimos anos traballando, moitísimos. Desde que era unha nena. Vin vídeos, non? Buscando cancións de Calmeto no verán, vin vídeos de cando salía nas teles, presentándose nun concurso de televisión, pero era unha rapariga de non sei, 14, 15 anos. Leva toda a vida cantando. Todos os éxitos dela, todos os temas dela son éxitos, sempre. Claro. E os recoñece todo o mundo. Tipos este tema e o canta todo o mundo. Todo o mundo. Claro, é un temazo xa emblemático, non sei cantos anos ten, non sei se xa 20 ou máis, porque claro, o tempo pasa moi rápido. E eu pincho, porque eu pincho cousas de fai 20 anos, como pincho cousas que saíron agora, fai 2 meses. Claro, La Potra Salvaje, vale. Tamén. Claro, por suposto, pero sí que esa solera que teñen esos temas, todo o mundo as recoñece, as interioriza e as canta, e é maravilloso ese momentazo, todo o mundo cantando. Para min é, de verdade, póñense os pelos de punta, todo o mundo cantando unísono esa canción. Claro, se nos quedaba algunha dúbida con Shakira, a canción famosísima de Shakira con Bizarrap, mensaxes claros e contundentes para quen queira entender que entenda, mais non se pode engadir. Non, pero é que non é a única muller que lle canta o desamor, é que xa Paquita la del barrio, sí, claro, rata de 2 patas, animal rastrero. Animal rastrero, quero dicir, sabes, é que foi moi criticada tamén esa canción e digo, en serio, eu lembrome a primeira vez que a pinchei e estaba en Vigo. Acababa de sair esa canción. Bueno, para tipos como tú, estás escena, ¿no? Xentísima, bueno, pero a xente estaba indignadísima. Digo, bueno, pois se estades indignadas, vamos a poñer esta, que tamén ya dedico, pum, rata de 2 patas, e todo o mundo era como... Esa é un temazo, ademais, un temazo. Son temazos todos. Eu solo pincho temazos, xa te digo, solo temazos. Pois falando de solo temazos de Yaya DJ, imos coa derradeira das cancións, imprescindible tamén na súa playlist. Y emocionada, solamente puedo decir gracias por venir. Esta non falta nunca, non? Nunca, sempre remato con este tema. Contanos, porque esta é a derradeira canción de todas as sesións, non?
Para min é imprescindible dar as gracias a todo o público que estivo comigo, que me acompañou nos momentos, sexa pouco, sexa moito. Eu quero que saiban que eu agradezo de corazón que estén ali. E entón, que mellor que esta canción para darle las gracias. Pensa, non hai outra mellor que esta. Efectivamente, ademais unha grandísima muller como era Lina Morgan. Exacto, toda unha mulleraza. Entón, sempre a poño e a xente encanta. Falle moitísimas gracias, eu sempre con unhas plumas, con un gorro e tal, pero bueno, é unha maneira de despedirme. Bueno, pois tamén agradecidísimos e emocionados que estamos aquí no Verán Verán de ter hoxe connosco a Yaya DJ. Foi un auténtico placer, insisto, agradecido e emocionado porque estiveses hoxe aquí connosco. Lembramos esa data que me comentabas ao comezo da entrevista, que é a máis inmediata, vas a estar dentro duns días tamén en Rianxo, pero quedamos tamén con esa data de Vilagarcía. Vilagarcía é o domingo e o sábado rumboia en Abadín, na provincia de Lugo. Pois nada, pero Carril o domingo. Quedamos con esa data no Concello de Vilagarcía, na vila de Carril, na maravillosa vila de Carril, e nos imos rematando este Verán Verán e facémolo, por suposto, con música, como acostumamos facer todas as semanas, hoxe co Festixeve, o festival que se celebra na parroquia pontevedresa de Xeve, nesta edición entre, anoten, o 1 e o 4 de agosto. A xornada principal vai ser a do día 3, coas actuacións de daqui da ría, tamén de Lontreira, ademais un grupo que estivo tamén aquí ano pasado no Verán Verán e que ten como principal componente a súa voz feminina, grupo co que, por certo, aproveitamos hoxe para poñer o punto final a este Verán Verán. Non sen antes agradecer de novo a visita de Yaya DJ, verémonos de novo nalgúnha sesión por aí. Seguro. E rematamos, se te parece, con Martín Codas, aquí tomándolle unha para rematar a entrevista. Moitísimas grazas. Moitas gracias a vos. Todo es hermoso, todo es alegre, maravilloso fue volver. Agradecida. Estou a afogar con lentes no mar. Estou a afogar con lentes no mar. Lentes de luna, voltar a esquecer. A lúa rabia por contarnos quen é. Falando das lentes, esquezo o nome. Quen penso que son cando penso quen és. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.